tamén da choiva, como xa onte que estivo, por certo, aquí no noso plató a nosa compañeira Ana Celia, que xa nos adiantou o que hoxe efectivamente sucedeu, esa chuvia en todo o país, que fíxense o que está provocando en puntos como onde ti te atopas, Alba, en Narón, que trae de cabeza a esa familia coa que ti estás, porque que cada vez que chove é que literalmente non poden dormir na súa habitación porque chóvelles dentro da casa, non? Sí, compañeira, chuvia sobre máis chuvia pois está a provocar que entre toda para dentro deste edificio. Topome cos veciños deste bloque pois que levan anos incluso denunciando as deficiencias da construción. Dicíalo ti, hai algúns veciños que incluso teñen que dormir no salón. Hoxe non poden estar connosco, pero temos ao resto dos veciños. Teño por aquí a Jorge. Levades anos denunciando esta situación. Xa estamos a ver como está a fachada. Sí, estamos, xa denunciamos por varias veces porque queren pintar os pisos, pero non se poden pintar os pisos pola sencilla razón de que se non se arreglan as fachadas por fora é como quen tira o diñeiro, exactamente igual, porque pintas hoxe e pasado mañá está negro outra vez todo. Entón, primeiro hai que sosrar o edificio por fora e despois pintar por dentro pouco a pouco, non todo xunto, pero bueno, porque sabemos que esta obra vale moito diñeiro. Entón hai que ir pouco a pouco, pero facelo. E primeiro sosrar o de fora para que despois poder pintar por dentro, porque senón é diñeiro tirado, simplemente. Claro, porque entramos a auga incluso para dentro das casas. Dicía eu antes que tedes veciños que están tendo que dormir incluso no salón. Claro, sí. Además, hai outro detalle, por exemplo, nos ventanales, por a parte de baixo dos ventanales por dentro, hai humedades, por a sencilla razón de que as partes de baixo das ventanas do aluminio, teñen que ter uns sangradeiros para fora. Entón, non os ten, se acumula agua toda ali, e depois, en vez de caer para fora a agua, ven para dentro. Ten que estar todo cheo de humedade. E aquí, como vedes no penal de aquí de arriba do edificio, está todo negro, e coincide, en ese lateral todo coinciden os radiadores dentro da habitación. Por detrás dos radiadores está todo negro, completamente negro, porque se veu en algún piso na outra ocasión que estuvemos aquí. Hai unha veciña que ten problemas de saúde, isto tamén lle está afectando moitísimo, porque claro, as humidades ao final afectan na saúde. Claro, por outro lado, hai tamén un matrimonio que está dormindo no salón cos nenos, porque a humedade, pois, aos nenos lles provoca as enfermedades que teñen. Entón, claro, como van a dormir no medio da humedade? Teñen que dormir cos nenos no salón. Non teñen outra maneira de poder dormir que non lles afecta aos nenos. Antón, dicíasme tamén antes que as humidades non son a única deficiencia que vos estades a reclamar, humidades que tamén están entrando no garaxe ou incluso na lavandería, non? Si, hai filtracións de auga, non están ben feitos os caños, e claro, a auga entra para os garaxes, entra para a lavandería, entra para todos os lados. Sempre se dá queixa o antes posible a construtora, nunca dan largas, e claro, que estamos aquí vivindo nunha ciénaga. Ademais, compañeiros, comentábame tamén antes que ás veces ata hai ratos dentro do edificio. Sí, entran ratos polos portales, porque as portas igual se estropean, non quedan abertas, e entran ratos, entran animais. Non son condicións de vida, non? As que tedes aquí algúns veciños do edificio. Non, dende logo que non. E que solución vos dan eles? Porque, bueno, non é a primeira vez que vos queixades de maneira pública para que os aporten unha solución. Sí, en principio como que queren ser amables, tal, pero sí, vamos tal, e hai que esperar, pero logo, claro, daste conta que por moito que te digan que van vir, se non ven, por moito que sean amables, non solucionan nada. Van facendo, non, obras como van tapando pouquiño a pouquiño, pero nada que vos aporte unha gran solución. Exacto, arreglan unha cousa e se estropea xa outra. E arreglan, e claro, cando veñen a arreglar, igual leva 4 meses estropeada. E xa é un mal máis maior. Compañeiros, pois este é o sentir destes veciños do bloque aquí número 10 da Rúa Ogrove de Narón, queixanse das deficiencias das súas vivendas, pois que lles está limitando un pouquiño o día a día.